Hai xa 20 anos que Daniel Clemente cruzou o Atlántico dende Vigo para comezar unha nova vida en Nova York. Aquí traballa de mordomo e vive coa súa muller e o seu fillo. Daniel amosarános como é un día completo de fútbol por aquí, xa que ele e o seu fillo xogan hoxe con cada seu equipo. E ademais, a primeira hora da mañá, collémolos a todos vendo o Celta, que polo cambio horario coincide en Nova York á hora do almorzo. Hola, boa. Hola. ¿Qué tal? Hola, Dani. ¿Qué tal? Encantada. Igualmente. Estamos en pleno partido, ¿no? Sí, sí. Non quero molestar. Uf. Ay, Dios mío. Siempre sufriendo, siempre. No, es que es verdad. Cando estivemos na Europa, Oh, Dios mío. fixo un viaxe de ida e volta, solamente foi mirar o partido e Sí, volveu. Meu Deus. na semifinal de Manchester, sí. Fun, non pasamos a final, pois ao día seguinte do partido vim para cá, claro. O Celta é como a emigración, sempre sufrindo. sempre a sufrir. Que gran frase. Aquí fora o sintes máis, sintes todo. Cando ves a algún galego máis, todo se acentúa máis ao estar fora. Cando vai Alex a tocar na Casa Galicia, os tambores e tal, o escoitas e te gusta, sabes? Porque é o que tes de a casa. Son as cousas que te gustan e fan... Bueno, a mí xa me fan así. Ai, que se emociona. Claro, porque... É un sentimento máis potente, non? Somos galegos, é algo moi bonito. Sinto, perdón. Bueno, a morriña, non? Sí. Non é como estar en Galicia que, bueno, que é todo máis sinxelo porque tes a máis amigos, tes a máis familiares, tes máis festas, porque aquí as festas aquí non hai a festa de Arbo, de Alamprea ou de San Roque de Vigo, non, aquí Poñémonos en movimento e tiramos cara a Brooklyn, onde Dani xogará o segundo partido do día. E para iso temos que conducir un anaco polas estradas de Nova York. O meu primeiro traballo que fixen aquí cando cheguei hai 20 anos foi de conductor de limusins. Entón tiña que levar de vez en cando as limusins grandes e, bueno, estou acostumado a conducir. En Galicia condúcese millor que aquí seguro. Sabes un día pola mañá, un sábado ou que sella, e pensas que vas a estar todo ben, e hai obra aquí, hai un accidente alá, e ao final tardas igual... E todo se atasca. Fan moitas feiras de comida, sabes, nas rúas, péchanas. Claro. E as rúas aquí tamén, como podedes observar, sí, están... Hai fochancos. Sí. hai de todo. O Brooklyn Bridge. Que emocionante. Se queres pasear, o mellor que podes ir é ao Central Park ou polo río, que hai uns paseos bastante bons. Central Park, facemos os cumpleanos ali. O de Alex non se pode facer porque en Thanksgiving, naceu o día de Thanksgiving. O día de acción de gracias, naceu Alex. E o Turkey Kid. Eres superamericano. Sí, non? sí. Como podes observar aquí non hai vestiarios en ningún campo do público ou privado, salvo que vayas a un colexio, todos temos que vir con un... Co atuendo da casa. Xogamos por todo Nova York, pode ser en Manhattan, que hai algún campo que outro, pode ser en Queens ou Brooklyn. Ensinamos ben aquí o escudiño de New York, Galicia. 12 anos xogando para este club, que é parte da Casa Galicia de aquí de Nova York. Moi orgulloso de ser un dos poucos galegos que quedamos no equipo. ¡Actitude galega! ¡Vamos! Hoxe se marca, pois, que dedica a toda Galicia, non? É ese marco que é moi difícil tamén. Actitud galega, 1, 2, 3, ¡Galicia! ¡Vamos! Muchachos, vengan una foto rápido.
Toca repoñer folgos. Imos xantar ao máis puro estilo americano e así tamén falamos con Dani e a súa muller do traballo que desenvolven na casa dun famoso en Manhattan. Cantos mordomos hai? Eu máis outro. E despois ti es o que sería Con 4 rapazas máis e... asistenta, non? Sí. Sería. Si na casa somos uns 10 en total, entre turnos e tal, 10 persoas aquí en Manhattan, pero teñen outras casas por o mundo. Son famosos. Os nomes, a xente que ven, e tal, eso non o podo dar porque firmamos un... Confidencialidade e todo iso. Exacto. Tens que ensinarnos, iso sí, por favor, unha foto de como vas vestido. Vale. Dani Mordomo. Pero bueno, aí púxeme recto aí para salir guapo, pero non salí moi ben. Temos o Dani celtista, o Dani xogador de fútbol, o Dani papá, o Dani Mordomo, agora o Dani comedor de hamburguesas. A ver, vamos ver. O pastrami é este tipo de carne e despois aquí o que lle poñen é a cebola caramelizada e É como un embutido, non? Sí, exacto. Pois veña, imos alá. Dalle, eu tamén. A hamburguesa está boa. Está ben? Ok. Damoslle o pase. A ver, un brinde, familia. Vamos. Pablo, ti tamén brinda. Veña, Por Galicia. por los domingos de fútbol. Por todos los galegos. Non hai dous sen tres. Agora toca o pequeno poñer as botas. Se algo lle gusta a esta familia é o fútbol, quedou claro. Mentre se disputa o terceiro partido da xornada, imos dar unha volta pola zona con Dani. Aquí venen moitas familias a pasar o domingo, os fines de semana, para picnics. Tamén hai un estadio de tenis, que é onde se fai o US Open. Tamén hai un estadio de béisbol de os Mets de Nova York. Os Mets. Hai 2 equipos, Mets e Yankees. E tamén van facer aquí un campo de fútbol do equipo de Nova York, que é o New York City. É zona por onde pasan os avións dos aeroportos, Pues tamén sí, escoitamos, non? Temos un aeroporto aquí que se chama La Guardia, que de voos nacionais. Sempre están así. A xente que vive por aquí ten que estar da cabeza. Ten que estar chea, E temos tamén un monumento que me trouxeches ver. O fixeron al ano, creo que no 1964, que cando foi aquí a Feria Mundial, entre outras cousas, deixaron isto para o recordo, que é un mapa do mundo. Vimos aproveitar xa este escenario para despedirche. E a última pregunta de rigor que é: verémonos por Galicia? Verémonos por Galicia seguro, en verano seguro, e o Gallás sexa para sempre. Así que esperemos, sí, a toda a familia vela o antes posible. Saludos a todos os galegos. Chao, chao. Chao. Daniel, onde se come mellor? En Vigo ou en Nova York? A de Vigo sempre, porque é máis rica e máis sana. E a vida onde está máis barata? Hombre, os dará seguro. Podo comer 4 veces máis que aquí. Onde hai mellor festa? A de Vigo. Aquí hai moita festa, pero non están os meus amigos. Con que xente quedas? A de Vigo sempre. E o humor? A retranca sempre, hombre. En canto ao tempo, cal prefires? O de Vigo sempre. Poder dormir de noite sin aire acondicionado é o mellor que pode haber.